sei que un dos fillos de Manolo, Santi, dirá unhas verbas. Señor alcalde de Paradela, señora presidenta e membros da asociación O Penedo Fogar Galego, amigos todos, quero expresar públicamente, en nome de toda a familia, a nosa gratitude á asociación O Penedo Fogar Galego pola realización deste emotivo acto recordando ao meu pai. El, fillo predilecto da súa sempre amada e lonxana Paradela, estaría a vivir este intre cun nono peito, como estamos a facer os seus familiares. Tras a súa morte, xa foron públicos varias homenaxes. O día despois do seu pasamento, a Asociación dos Medios Informativos de Lugo nomeou no lucense do ano 1989. En novembro do ano pasado, o seu pobo natal inmortalizou, aínda máis, a unión entre o meu pai e Paradela, designando o fillo predilecto e poñendo o seu nome á Casa de Cultura do Concello. Tampouco quero deixar de recordar o que para min foi tamén unha homenaxe fondamente sentida. As verbas do gran amigo Xulio Xiz, o día do seu enterro, aquí, en Santa Mariña de Adai, cando o nomeou personal e garimosamente excelentísimo e señor. E hoxe, xustamente un ano e medio despois, representantes da Asociación de Barcelona O Penedo Fogar Galego, encabezados pola súa presidenta, dona Yolanda Díaz Gallego, reúnense a 1000 kilómetros de distancia dos seus fogares para recordar a Manuel Rodríguez López. E o feito de que señades vos, emigrantes galegos de Barcelona, como meu pai, fai que este acto teña un carácter especial. Especial porque o meu pai viviu en Barcelona desde os 6 anos ata os 50, e ali formou un lar e viu nacer os seus 2 fillos. Especial porque ali encontrou amigos, como vos, cos que a terra facíase menos lonxana e cos que compartía a ilusión de crear unha nova Galicia, a dos galegos de Barcelona, pola que traballou incansable e desinteresadamente ao longo da súa vida. O feito de que hoxe o Penedo Fogar Galego este aquí, no páramo, a carón do meu pai, facendo un considerable esforzo que agradecemos de corazón, énchenos de ledicia. A vosa presencia, as emocionantes verbas da señora Yolanda Díaz Gallego, son a proba de que o traballo sen afán de protagonismo, as ilusións e inquedanzas dun home emigrante, poeta obreiro, aparte de servir como satisfacción personal, deixaron unha pegada nos seus amigos, en vos, que seguides a construir a Galicia dos galegos en Cataluña. Unha vez máis, moitas gracias ao Penedo Fogar Galego de Barcelona e a todos vos pola vosa asistencia. Moitas gracias.